Visitamos esta residencia de tempo libre da Xunta de Galicia aquí no Carballiño para dar comezo ás vacacións de familia deste ano 2025. Mañá mesmo o Diario Oficial de Galicia vai a publicar unha nova convocatoria no que todas as familias de Galicia se poderán inscribir para poder pasar uns días de verán inolvidable nas dúas residencias de tempo libre que ten a Xunta de Galicia. Unha aquí, que visitamos hoxe no Carballiño, e outra en Panxón. Terán prioridade, como todos os anos, as familias numerosas, as monoparentais, as familias acolledoras e tamén as vítimas de violencia de xénero. Poder pasar uns días en familia é unha prioridade para a Xunta de Galicia e por iso lle animamos a todas as persoas que nos ten a escoitar que dende mañá mesmo que se publica pasado mañán xa poderán facer esa primeira inscripción ata o 21 deste mes de maio. Polo tanto, unhas estancias inolvidables durante os meses de xuño ata outubro, no que todas as familias, como decíamos, poderán disfrutar tanto do interior como da costa de Galicia.